Quero despedir con eles aquí, con elas aquí, con este colorido, con esta maravilla, que isto se espalle por todos os centros, verdade da vida. A idea é que isto se poida facer en todas partes. Amigas e amigos, non saídes. Vos queredes sair, pero non saídes. O que fixestes agora foi moi grande. Grazas por traernos isto, o vosso bo facer, o voso talento, as vosas ganas, as vosas ilusións, que nos acabades de meter a todos polo corpo. Moitísimas, moitísimas grazas. Amigas, amigos, ata aquí foi o congreso de coordinadoras de benestar e convivencia posto. Agora de aquí atoparades o espazo de encontro, o espazo para sair con esta ilusión, unha carga de pilas, verdade? De forza, de ferramentas para chegar mañá ao vosso centro e botar a andar moitísimas cousas que nos leven ao seguinte congreso. A organización, Ana, Inma, moitísimas grazas. É impagable todo o traballo que facedes. Impagable. Moitísimas grazas. As compañeiras, nos amores de presentación, grazas polo vosso traballo e a todas e a todos